A Corporación de Ribeira aposta por modificar os estatutos da Mancomunidade para ampliar os servizos mancomunados. Tamén se aceptou que o legado de Manuel Ayaso pase ao Concello. O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Ribeira abriu onte á tarde as súas portas para acoller a sesión plenaria ordinaria do mes de xaneiro. Antes de dar comezo, gardouse un minuto de silencio en recordo ao antigo concelleiro Cándido Castro, falecido en decembro. Un dos primeiros puntos en tratarse foi a modificación dos estatutos da Mancomunidade Ría de Arousa Zona Norte. O pasado 20 de novembro, no pleno da Mancomunidade, aprobábase inicialmente a modificación dos estatutos, perseguindo a adopción de novas denominacións, facendo unhas modificacións necesarias e consecuentes ao réximen da entidade. A Mancomunidade ten competencias, basicamente, como a maioría coñecemos a Mancomunidade polo seu ámbito turístico no que traballa, maioritariamente, pero quixéronse facer esos cambios non só na denominación, sino tamén na regulación das competencias para poder asumir, consecuentemente, outro tipo de materias que, en algúns casos, poden resultar de interese. O máis destacado da modificación é abrir a opción de ter máis servizos mancomunados entre os concellos, non só en materia de turismo e extinción de incendios, cambios consecuentes ao financiamento da entidade. No caso, se hai concellos que non teñen por que ser os 4 que queiran mancomunar o servicio da limpeza viaria, o servicio da recollida do lixo, o servicio de canceira ou outros similares, poderán facelo sin obriga de que teñan que ser os 4 concellos os que forman parte desa mancomunidade, valga a redundancia. O concelleiro socialista Francisco Suárez Puerta puxo en valor a mancomunidade e destacou o seu traballo no turismo. Tamén, esta reformulación para seguir levando a máis a mancomunidade, permitindo que se leven a cabo distintos servizos que hasta agora non estaban previstos dentro dos estatutos. Así como tamén nos gustaría saber un pouco a disposición do Concello de Ribeira actualmente respecto á mancomunidade e o que é a creación e prestación de servicios de recollida, tratamento, transferencia e eliminación de residuos sólidos urbanos e de xeito mancomunado a través dos medios que en cada caso se son máis axeitados, é dicir, se se van a mancomunar estes servicios. Pola súa banda, a concelleira do PBBI, Herminia Pouso, confía en que a unión entre os concellos nunha mancomunidade poidan conseguir unha mellor prestación do servizo. Todo isto en relación ao que o señor Puerta plantexaba, somos plenamente conscientes que necesitaríamos ir a mancomunar servicios como sería o mellor o tratamento de residuos sólidos urbanos, esas plantas de transferencia ou de recollida de residuos separados e clasificados debidamente. Pero como ben sabe vostede, cada municipio ten o seu contrato. En este caso, a mancomunidade, hai quen ten contrato con empresa externa de recollida, con esa gestión de residuos. Hai quen ten que presta ese servicio de recollida e limpeza con recursos propios. Mentres que o Grupo Nacionalista apuntou que coa mancomunidade puxose un obxectivo moi claro, sumar sinerxías positivas para desenvolver proxectos comuns no turismo e na xestión de incendios. A xestión conxunta de proxectos sempre vai a facer que as administracións públicas poidan optar a proxectos de maior envergadura que resultaría por separado máis caros ou incluso imposibles de facer. Durante os anos de vixencia da Mancomunidade de Barbanza-Arousa demostrouse que a xestión en conxunto do turismo é positiva, ou, por exemplo, a xestión de incendios, pero máis alá diso, hoxe en día, creo que resulta claramente insuficiente as competencias nestes dous únicos ámbitos para poder facerlle fronte aos retos que a veciñanza nos demanda. Modificacións do Estatuto da Mancomunidade que foron aprobadas por unanimidade. Outro punto que se tratou foi a aceptación a favor do Concello do legado da obra e a biblioteca de Manuel Ayaso. Un legado que agora temos que decidir se aceptamos ou non. Unha obra que ademais, eu creo que quen coñecía a Ayaso e falaba con el con certa frecuencia, el sempre dicía que quería que a súa obra perdurase en Ribeira, se quedase en Ribeira e que fose parte dese patrimonio ribeirense. Polo tanto, no seu momento tamén aquí se truxo unha iniciativa para facer a Fundación Manuel Ayaso, que contou co beneplácito de toda a corporación.
e que pois temos que empezar a dar pasos para que esa fundación e para que este legado pois sexan unha realidade. Punto que tamén foi aprobado por unanimidade. Tamén se deu luz verde á moción presentada pola concelleira non adscrita, Tania Redondo, para continuar traballando co proxecto Ría de Arousa Accesible impulsado pola Asociación Ámbar. A alcaldesa confirmou que o goberno local convocará en febreiro a mesa de peonalización.